Os taxistas agardan recuperar os niveis prepandemia en fin de ano. No que vai de Nadal, o sector non sumou tantas carreiras como noutras ocasións. Pasada noite boa e o día de Nadal, o sector do taxi ribeirense fai parte do seu balance nesta época do ano. Polo de agora, e a pesar de recuperarse as saídas nocturnas logo de 2 anos de pandemia, as cifras non foron as agardadas polos profesionais. Eu, desde o meu punto de vista, estuvo bastante floso. Sí que se traballou ben o día o 23 pola noite, que foi o venres, se non me equivoco, pero o 24 foi unha noite que estuve traballando toda a noite e houve moi pouquísimo movimento. Entendo que a xente se quedou pois cas familias que eu esperado, sabes? Pero o 23 sí que houve xente, houve ambientiño. Ainda que esta fin de semana, coa despedida do 2022 e o recibimento do 2023, cando agardan ter máis volume de traballo. Espero que boas, as miñas, as personales, claro, non máis ou menos co que teño falado cos compañeiros, pois sí que esperamos que sean boas, porque é un sábado, é fin de ano, bueno, fin de ano nunca fallou, excepto na pandemia, pero agora eu penso, deberían ser boas, tales como foron os días do verán, despois de que se liberou isto un pouquiño. O número máximo de clientes que teñen como media en fin de ano pode variar, aínda que agardan que nesta ocasión sexa elevado. Pero de eso depende do que traballe cada un tamén. Eu supoño que hai, acórdome que hubo noites de 30 persoas, ou mellor, cada taxista, non? Traballando desde unha máis ou menos, que é cando volvemos de cerca a familia, hasta despois, pois, hasta as 11 da mañán ou así. Sí, 30 persoas, pode haber, sí. Os taxistas que botaban en falta o habitual movemento nestas datas tamén tiñan marcadas as ceas de empresa, aínda que este ano non xeraron tanta actividade como noutras ocasións. O que sí que notei, agora que o mencionas, o das ceas, sí que houve poucas ceas, Non, polo menos os días que estiven traballando eu, pois non se traballou moitísimo. Sí que fomos e tal, pero botamos de menos algunhas ceas importantes que houve antes por aquí, ou que había antes por aquí, e que este ano non houve. Agora miran con gañas esta fin de semana, na noite máis longa do ano, onde non faltarán as ceas e os bailes para dar a benvida ao 2023.